Con este grito remataron 12 anos de loita para que a máxima categoría do baloncesto volvese a Lugo grazas ao Breogán. Subirá a CB a un o que todos queremos desde fai 12 anos. Un soño cumplido, pero para todos que estamos aquí, non para mí solo, sino que sería para todos un soño, desde logo. Eso é algo que levamos esperando 12 anos, entón... Pone, como breoganista que soy, el sueño que llevamos esperando 12 años. Todos los sinsabores que hemos sufrido en estos años y todas las alegrías se ven ahora aquí. Pero antes de acadar esa victoria, os lucenses sufrieron, mas también vivieron alegrías, moitas alegrías. E pese aos nervios, no dejaron de animar al equipo. Jugar así es una gozada. Solo hay que ver cómo está el Pazo hoy, espectacular, espectacular. Llevan 12 años detrás del equipo y hoy están demostrando otra vez más que es una de las mejores aficiones de baloncesto de España. Y se lo merecen todo, la verdad. Quiero decir un grande gracias para este nuestra afición que merece estar en ACB. Esta ciudad merece estar en ACB y ahora ya estamos ahí. Esto es increíble. Pocos estadios en ACB tienen esto. Es un luxo. Un luxo muy especial para el xogador lucense. Es un sono, la verdad que nunca soñé con esto, poder xogar tanta gente, de tanta... Fai uns anos estaba con eles, poder estar aquí hoxe é increíble. Tan increíble que dende o club só atopan un termo para definilo. Hoy solo hay una palabra, alegría. Una alegría tremenda para todos los aficionados, para todo el mundo que trabaja aquí, para la ciudad. Felicidad completa. Lugo, una vez más, levou en brazos a un dos seus equipos. Un apoio do que tamén forma parte a Deputación de Lugo. E a axuda da Deputación pues, conseguiu e logrou que xe temos aquí, non? Un Breogán en ACB, o equipo da provincia, de todo Lugo, da cidade e, como non, de todo Galicia. Non? Para Lugo e para a provincia pues, representa eso, ter un equipo en ACB, que os mellores equipos de España e de Europa pues, podan vir xugar aquí. E, bueno, aparte de a parte económica tamén pues, levan o noso nombre da nosa cidade, da nosa provincia, pois por toda España. Ao final, xogar na ACB é situar a cidade no mapa deportivo. El lugar onde se merece, ¿no? Estar en la élite, en el máximo nivel del baloncesto español, por la ciudad, por la afición y por el club, ¿no? Porque el club está rodeado de personas y son grandes personas que trabajan mucho para conseguir que Lugo esté lo más arriba posible, ¿no? Lugo é unha cidade que sempre tivo que estar na CB, os xareiros así o amosan, esteamos na LEP, esteamos en calquera competición, por iso, bueno, eu creo que simplemente volver á normalidade. É algo moi importante, porque veríase o pabellón cheo todos os domingos, vería o Madrid, vería o Barça, o Baskonia, eu creo que sería moi boa cidade, sería moi interesante, pois aficionados tamén. E tras a vitoria, equipo e afección tiñan un obxectivo común, celebrar o ascenso por todo o alto. Vamos a celebrar e ya veremos despois. A noite vai ser longa, hoxe. Xa nos está esperando por aí Fontes e todo. Ahora toca hacerlos disfrutar todos. Aí Fontes está a mochila esperándome con roupa para cambiarme, tirarme na fonte, despois cambiarme, ir a teñir o centro de Lugo de Celeste. A Fonte do Rei foi o destino elixido para os primeiros festexos. O frío non foi un problema para ninguén e os cánticos non pararon. Pero os lucenses aínda tiñan forzas e o sábado pola mañá a Praza Maior da cidade encheuse de seareiros para recibir ao novo equipo da ACB. Vai supoñer algo conmemorable, vai supoñer promoción para a cidade, pero sobre todo ese sentimento de cidade que nos fai sentir o Breo. Hoxe un día, verdad, que espectacular. O máis importante destes días e o máis importante dos sábados que vamos a disfrutar ali do Breo é a súa afición. Agora queda un último paso para acadar ese soño, pero toca traballalo nos despachos. A pensar en calma no ascenso, non? De como se materializa, como vai contribuir a Diputación. E creo que é o momento de tomar as cousas e fazer as cousas ben. Equipo e afección amosaron, como di o himno breoganista, que aquí seguimos en Breo. Paixão nova.